A Corporación de Ribeira deu luz verde á conta xeral do 2024. Os resultados foron positivos en 3 millóns e xerouse un remanente de máis de 5 millóns de euros. A Casa do Concello de Ribeira acolleu na tarde de onte a sesión plenaria correspondente ao mes de setembro. Había 16 puntos previstos na orde do día, que iniciou coa moción cidadá da AMPA Santa Uxía en defensa das reivindicacións da comunidade educativa do Ceipo Grupo, que contou co apoio unánime da corporación. Outra cuestión que se abordou foi a aprobación da conta xeral do exercicio do 2024. Podemos resaltar que é unha conta xeral que ten uns resultados positivos. Vemos como ten un resultado orzamentario positivo en 3.963.000 euros. Vemos que temos un remanente de tesorería de 5.502.000 euros. Vemos tamén que aumentamos os fondos líquidos a casi 20 millóns de euros a final de exercicio e vemos tamén outro elemento como esas cuantías que todavía nos quedan aí de saldos de dubidoso cobro, que conseguimos mellorar esa cifra minorándoa considerablemente traballando nesa depuración de documentos contables e expedientes que había en executiva. Trátase dun documento técnico, pero que precisa ser aprobado para que o Concello poida optar a fondos públicos de outras administracións. O Grupo Popular fixo un avance das contas do último ano. O orzamento do ano 2024 ascendeu inicialmente a máis de 31 millóns de euros, para logo rematar con créditos totais ou definitivos de máis de 53 millóns de euros, habendo, polo tanto, unhas modificacións orzamentarias por un importe superior aos 22 millóns de euros. Se facemos unha análise máis polo miúdo dos estados contables de ingresos, por exemplo, podemos observar que o orzamento dos ingresos se executou por riba do 74%, como decía a señora Pouso, que a primeira vista pode parecernos que é unha boa execución, pero non, porque é preciso indicar, que tamén o dixo a señora Pouso, que está un pouco desvirtuado este porcentaxe polo feito de ingresar a totalidade da EDUSI, que se viña executando dende o ano 2016 e que rematou no ano 23. Pola súa banda, o alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, apuntou que no referente ao pagamento de partidas de debedores de exercicios pasados fíxose un traballo arduo, pero moi difícil de chegar a bo porto ou ser de dubidoso cobro. Prácticamente van ser imposibles de executar na súa cobranza, non? Tamén o interventor do Concello suxire que hai que facer traballos desa depuración das obrigas pendentes de exercicios pechados. Pero fíxese, vostedes falan da execución do estado do orzamento no ano 24. Ben, vostede cree que subir uns 18 puntos no exercicio de execución de gastos con respecto ao seu orzamento é pouco. É dicir, é certo que temos que mellorar a execución dos orzamentos que temos, pero do Partido Popular ao goberno que presido subimos 18 puntos, señora Barreiro, na execución de gastos. O punto foi aprobado por 11 votos a favor de BNG, PBBI e PSOE e 10 abstencións do PP. O seguinte punto en tratarse foi a modificación número 2 da base de execución número 51 do orzamento, referente ás subvencións nominativas a entidades. Como ben saben, fíxose unha proposta solicitada foi un pleno extraordinario celebrado no mes de agosto, solicitado por unha cuarta parte dos membros da Corporación Municipal e dista moi pouquiño da proposta feita no pleno de xullo deste mesmo ano, 2025. Indicar que os grupos da Corporación Municipal aprobábamos a relación de todas estas subvencións nominativas que, se mal non lembro, superan os 286.000 euros que van destinadas e dirixidas ás entidades sociais do noso Concello. Tiñan, tanto o Partido Popular como o Partido da Avance Independente, tiñan algunha observación en contra de ter un convenio de subvención nominativa con Mares da Fin do Mundo, a cal se lle retira esa subvención. Que ascendía a 18.000 euros e que ian ser destinados ao Festival de Cine Mares da Fin do Mundo. O voceiro dos socialistas, Francisco Suárez Puerta, sinalou que o seu partido defende a mesma postura que en xullo e agosto. De cara ao ano que ven, o Partido Socialista
ata onde poda, vai solicitar que a Cofradía da Adorna se lle doblen as cantidades de 40.000 a 80.000 euros, pois entendemos que son necesarias desde o coñecemento que temos desde festexos, así como tamén, veo que se manteñen, por exemplo, outros orzamentos de cantidad similar como a Asociación de Empresarios, xa que tamén se lle dan 40.000 euros como a Cofradía da Adorna, ou 15.000 euros a Cofradía de Pescadores de Carreira Guiño, ou os 40.000 de Culturmar. O sea, en esencia o documento é o mismo que votamos fai escasamente un mes, por lo tanto vou votar a favor. O punto foi aprobado por unanimidade. O seguinte pleno que se desenvolverá será previsiblemente o da moción de censura, onde se cambiará o goberno municipal logo de que PP e PBBI uniran forzas.